flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. O forasteiro. Hoxe pasei no ben, Maia. Eu tamén, Willy. Que durmas ben sen que che piquen os ácaros das abellas. Ai. Ai. É posible. Oh, vaya. Willy, Shelby, que pasa? O meu terreo favorito cos cogomelos máis ricos. Comeunos alguén. Quen puido facer isto? Algo esfameado. Por aquí, un rastro de baba. Se cadra é de Shelby, os caracóis deixan rastros de baba por... Ese non é meu. Ante a noite oín pasar algo misterioso a carón da miña flor. Quen deixou este rastro ten que ser moi grande. É moi grande significa que é aterrador. E aterrador significa que pode ser un monstro! Os monstros non existen, Barry. Pero ese nos invadiu o ser viscoso de alén da pradería que o come todo é ruín. Non vou escoitar contos para parvos. Hai que descubrir que foi o que pasou aquí. Adiante! Iso é. Non agardedes por min. Xa vos alcanzarei. Ai, non pode ser un monstro porque os monstros non existen, Maia? Claro que non, pero se hai un forasteiro de visita na nosa pradería, quero o coñecer. Que raro. O rastro acaba aquí. Espalládevos, a ver se damos con el outra vez. Non o entendo. Quen deixou este rastro desapareceu. O mellor non deixa rastro porque pode voar. Voar? Sí, ese animal ten unhas ás enormes. Toma nota, soldado. Ás enormes e ollos gigantescos e poutas grandes e afiadas. Non, así non. Máis grande, para poder baixarse e coller os cogomelos. Os bichos. Iso é. Imos formar un valo de cardos, así os meus soldados e eu poderemos protexervos. Ti tamén, Willy. Xa é moi tarde para que volvas a Colmea voando tiso. Non
Non creo nese ser que estás describindo, Barry. E sei quen nos pode axudar. Maia! É perigoso! Volve! Ai... Yuhu, ei! Veña, veña. Témolo que rematar de contado. Crees que necesitamos unha catapulta de verdade, Barry? Lembra que ese ser ten unhas ás moi grandes e ten poutas. Vámolo intentar outra vez. E esta vez termade ben da catapulta. Grazas por ese caloroso recibimento, amigos. Ai, Maia, xa estás aquí. Conteille a Flip o que pasaba. Nunca vi ningún falar dun ser como ese. O mellor estades vos deixando levar polo medo. Non se ve perigo ningún. Agora que dixen iso, voulle cantar unha serenata ao sol por. Úpalo! Que? Vistes? Non hai nada que temer. Flip! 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 Non está. Daquela, Barry ten razón no que di sobre ese ser. Claro que teño razón. Son un experto en seres. ¡Ah! A baba do ser! O forasteiro estivo aquí. Ben, deberíamos volver ao valo de Cardos e quedar ali ata mañá. Está moi escuro e agora xa non podemos facer nada. Non podo agardar ata mañá para saber que lle pasou a Flip. Maia, deberíamos irnos. Flip está aí fora. O forasteiro viscoso pode nos levar onde a él. Maia, agarda por min. Razón, Flip. Estámonos deixando levar pola imaginación. Ai. Ola, chámome Maia e aí debaixo do cogomelo está Willy. Non pretendíamos asustarte. As limachas xigantes son tímidas por natureza. Flip! Ai! Ai, e soltan máis baba cando están nerviosas. Vou vos presentar o meu novo amigo, Slink. Ola, Slink. Alégrame moito de coñecerte. Slink! Xa podes saír! Hola. Hola. Pensamos que te collera ese ser. Non me colleu ninguén, Willy. Perdoade que vos asustase, pero estaba convencendo a Slink para que viñese comigo para coñecervos, pero tenlles tanto medo como eles a él. Simplemente vin probar os vosos cogomelos e teñen un sabor magnífico. Nunca viramos unha limacha xigante na pradería de onde és. Vivo no outro extremo da fraga. Oh, que lonxe é. Xa que estás aquí, ven coñecer os meus amigos. Non sei se será unha boa idea. Non quero asustalos. Non te preocupes, cando te coñezan verán que non teñen nada que temer. Vamos. En liña, soldados, rápido!
Primeiro Flip, agora desapareceron Maia e Willy. Ese ser debeu nos coller a eles tamén. ¡Un ser! Acouga, Slink, antes imos falar Flip e eu con eles. Por favor, agarda aquí con Willy. Temos que protexernos. Non lle temos medo a ese ser. Imos triunfar! ¡Tropa! ¡A salvar o soldado Barry! É o ser viscoso! Axuda! Axuda! Hola a todos. Mirade, o noso novo amigo Slink salvou a Barry. Ai. Hola. Slink veu para catar os ricos cogomelos da nosa pradería. Así que non había ningún ser que tivese unhas ás enormes e poutas grandes. A non ser que fose unha cobra escorpión con as de morcego. Está ben, vale, supoño que nunca houbo un monstro. Pero iso non significa que non sexa experto en seres. Xa non o es, Barry. A partir de agora nomeote o noso experto en limpeza. Imos deixalo valo de cardos tal como estaba. Antes pasaches moito medo, Barry. Non pasei tal, só foi... Baba dun ser! Miña non é. Ai, grazas a todos por agardardes por min. Perdín algunha cousa?